A Eurorrexión galaico-portuguesa conta cunha extensa cultura en común compartida por séculos e transmitida de boca en boca ao longo dos anos. Unha gran capacidade creativa permitiu desenvolver técnicas propias para explotar todos os recursos naturais de forma artesanal, tanto no agro como no mar. A nosa cultura fráguase no traballo en común, na tradición oral, na música, nunha literatura que tan só permanece escrita nas mentes de algunhas persoas e en outros elementos que xuntos conforman unha parte moi importante de nós. A candidatura de Patrimonio Inmaterial Galego-Portugués xurde co obxectivo de preservar este tesouro cultural invisible, un patrimonio milenario que o ritmo de vida actual ten situado en serio perigo de desaparecer. Pero podemos evitalo. O recoñecemento internacional da nosa cultura como obra mestra da humanidade pola UNESCO e o interese dos máis novos neste patrimonio herdado é a garantía da súa supervivencia no futuro.